os pontevedreses, e para recibirnos vai ter a palabra o noso anfitrión, o presidente da Deputación de Pontevedra, Luís López. Bueno, moi bons días a todos e a todas, querido conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, amigo desta casa, porque antes de asumir as responsabilidades da Consellería, pois era diputado, flamante diputado da Diputación, o deputado de Cultura, o vicepresidente Rafa Domínguez, deputado de Cultura Jorge Cubela, a todo o xurado, que a verdade é que esa labor difícil que desenvolvestes e vides xa desenvolvendo, aos compañeiros do Goberno provincial, aos representantes das tres diputacións e da Xunta de Galicia, a familia toda da Coral Polifónica de Pontevedra, autoridades, veciños, veciñas, moi bo día a todas e a todos e benvidos a este Salón de Plenos do Pazo Provincial, unha casa con case 190 anos de historia que é testemunha directa do crecemento, da evolución dunha provincia que por extensión pode parecer pequena, pero que ten un patrimonio cultural inmenso. É unha riqueza patrimonial, material e inmaterial que esta institución case bicentenaria pois nunca deixou, nin deixará de coidar, divulgar e fomentar. Aí está o Museo de Pontevedra, donde é un referente cultural na provincia en Galicia, que estamos a piques de celebrar o seu centenario, está máis vivo que nunca, xa non só batemos récord de visitantes nas exposicións que se realizan, incrementamos a colección, por citar exemplos recentes, coa exhibición de dúas esculturas dos profetas do Pórtico da Gloria, que xa se poden visitar, un colofón para a celebración, un broche de ouro, do 70 aniversario do pasamento de Castelao, cando por primeira vez na historia, nesta provincia, se acollerá no museo para o vindeiro ano a obra maestra de Castelao, a derradeira lección do mestre. Aí está a Bienal de Arte, que a máis antiga de España, logo de 15 anos se recuperou, con moito traballo, moito acerto por parte do vicepresidente Rafa Domínguez, e que se fixo con máis forza que nunca. Ademais, para trasladar unha mensaxe poderosa de paz en tempos de guerra. Ya están as pontes tendidas con todas as entidades culturais e artísticas de fora, de dentro das nosas fronteiras, para poñer en valor a nosa arte, cultura e lingua galega, e tamén para enriquecernos coa sabiduría e sensibilidade do exterior. Porque calquera provincia, calquera administración, calquera entidade pode ser grande ou rica, pero non o será tanto se vive coas portas pechadas ou coas pontes encollidas. E un pensamento que vexo que é compartido por todos os que estamos aquí, porque estes premios Otero Pedrallo non terían existido de non ser polo compromiso das 4 diputacións e da Xunta de Galicia desde a creación dos mesmos e mantemento, falamos desde o ano 1977, non tería tanto prestixio de non ser por un xurado que se non estivera tan representado por esa diversidade do tecido cultural da nosa provincia, da nosa comunidade autónoma, e non serían tan celebrados se non se valoraran os méritos de tantas candidaturas que ben poderían ser merecedoras desta distinción. Por todo o que representan estes premios que temos a honra de entregar e polo inmenso patrimonio cultural co que contamos na provincia, é un prazer entregar hoxe, aquí, este galardón á Coral Polifónica de Pontevedra. Unha entidade que cumpre 100 anos sendo un axente imprescindible na cidade, na provincia e en Galicia. Unha entidade que é un emblema da nosa sociedade. Figuras relevantes como Castelao, fundador, e logo tamén presidente, Filgueira
Valverde, que tamén foi recoñecido co Premio Otero Pedrallo, e que está íntimamente relacionado co Museo de Pontevedra. É unha entidade que despois de 100 anos de actividade segue a ser un potente motor cultural e unha referencia para a música tradicional da provincia de Pontevedra. Así que vayan os meus, os nosos, parabéns para o presidente, para a directora, para toda a familia da Coral Polifónica, porque nos permitides a todos os pontevedreses disfrutar da magnífica música que facedes e que poñedes en valor. E acoller esta ceremonia de entrega dos premios Otero Pedrallo, que teñen moita relevancia na cultura galega, e que sexa unha entidade a que recibo o galardón tan relacionada co museo, coa Diputación, coa cidade de Pontevedra, pois danos ánimos e alentos para seguir traballando e impulsando a nosa cultura como vimos facendo nos 2 últimos anos. Esta Diputación comprométese a seguir impulsando as artes por todo o territorio. E, por exemplo, a posta en marcha por primeira vez na historia da Diputación do programa Máis Escénicas. Esta Diputación segue comprometida co fomento da lingua galega a través de iniciativas diversas e novidosas, como pode ser Pontevedra Literaria ou os primeiros premios Castelao para a promoción de textos teatrais, e esta Diputación reafirma o seu compromiso co apoio aos nosos colectivos culturais a través de diversas liñas de axudas. Así que, pola miña parte, non me queda máis que reiterar os parabéns á Coral Polifónica de Pontevedra e a satisfacción de que este premio vos sexa concedidos, reafirmar o noso compromiso na protección e difusión da cultura e lingua galega e garantir a nosa colaboración para seguir engrandecendo a nosa cultura e para que estes premios sigan a ter esa continuidade que se ven sucedendo en todos estes anos. Así que, insisto, moitas grazas pola vosa asistencia, pero, sobre todo, parabéns. Bo día. Os poetas abrazaron a tristura da aldea galega, amaron as artes do esquecido pobo e, por unha maravillosa routada de intuición, descubriron a esencia de Galicia e colocaron a súa patria no verdadeiro horizonte. Ramón Otero Pedrallo naceu en Ourense en 1888. Da súa familia e das estancias na casa de Trasalba herdou o liberalismo e a sensibilidade coa lingua, a paisaxe e as historias que encherían as súas obras literarias. Xunto a compañeiros como Vicente Risco, Florentino López Cuevillas ou Losada Diéguez, forma un grupo de inadaptados e comeza o seu interese pola política. Participa no galeguismo das Irmandades da Fala e na revista Nós e é tamén protagonista na travesía que rematou en 1936 coa aprobación do Estatuto de Autonomía. En 1924, co seu relato premiado Pantelas, Home Libre, comeza unha prolífica obra que irá aparecendo case sen interrupcións. Escrito na néboa, Os camiños da vida, Arredor de sí, De Valar, O mesón dos ermos, ensaios e artigos na revista Nós, onde deixará fondas e intelixentes mensaxes sobre a paisaxe xeográfica, cultural e de sentimento de Galicia. A súa prosa elegante e moderna que viste de épica o pobo máis ligado á terra valeulle a consideración de patriarca das letras galegas. Antes da súa morte en 1976, Otero Pedrallo, o último sobrevivente desa fecunda xeración, convértese xa nun símbolo. O Premio Otero Pedrallo instaurouse en 1977, promovido polo Goberno galego e as 4 deputacións provinciais. Ten como obxectivo perpetuar e honrar a memoria do propio Otero Pedrallo, así como recoñecer o labor de contribución eminente á cultura e promover os valores propios de Galicia e as obras que levan á mellora da súa cidadanía e institucións. As deputacións son as encargadas de convocar cada ano e de forma rotatoria este galardón, para o que se reúne un xurado con representantes destas, así como das universidades galegas e de referentes da nosa cultura, como a Real Academia Galega, o Instituto Padre Sarmiento ou a Fundación Otero Pedrallo.
Desde 1977, ano no que recibiu o galardón o escritor Carlos Casares, unha ampla representación das nosas letras foi premiada co Otero Pedrallo. É o caso de Xosé Filgueira Valverde, Xesús Alonso Montero, Isaac Díaz Pardo, Antón Fraguas, Manuel María, Euxío Novoneira, Xosé Luís Méndez Ferrín, Xosé Neira Vilas, Margarita Ledo Andión, Antía Cal, María Xosé Queizán, e en 2019, exaequo, o historiador Ramón Villares e o escritor Paco Martín. Tamén foron premiadas moitas institucións da cultura galega, como o Instituto da Lingua Galega, o Museo do Pobo Galego e a Fundación Pedro Barrié de la Maza, ou o Museo de Pontevedra, dependente desta Deputación e que o acadou en 1993. Mais recentemente, no ano 2020, foron as 4 fundacións vinculadas á revista e Xeración Nós as que se distinguiron con este premio: a Fundación Otero Pedrallo, a Fundación Vicente Risco, a Fundación Losada Diéguez e a Fundación Castelao. Pero a cultura tamén conversa con outros eidos nos que recaeu este premio, como o xornalismo, a política, a ciencia, como foi o caso de Ángel Carracedo na edición de 2022, a educación, xa que en 2023 o recibiu o académico Darío Villanueva, ou a arte, como aconteceu en 2021, onde recolleron a Deputación de Pontevedra, exaequo, a artista Menchu Lamas e a presidenta do Consello da Cultura Galega, Rosario Álvarez. Nas últimas 2 edicións, foi a música a protagonista deste premio. Así, na pasada edición, a Coral de Ruada recibía este galardón, e na presente, o xurado reunido pasado novembro decidiu outorgarlle o premio Otero Pedrallo 2025 á Sociedade Coral Polifónica de Pontevedra. A música verdece como nas mañáns de abril entre a néboa e o frío. Madrugan as árbores vestidas doutra vaga néboa de follas novas, case non percibidas pero cheas de infinita esperanza. Otero Pedrallo tivo tamén unha importante relación coa música. Mantivo amizade con persoeiros como Avelino Cachafeiro, da que queda constancia nas cartas que intercambiaron, e nas que o escritor animaba o gaiteiro a deixar por escrito os seus coñecementos e vivencias musicais, recoñecendo así a importancia de preservar a tradición oral. Nas artes, só a música consegue, con Veiga e con Montes, obras definitivas que calquera dirección estética do porvir terá que acatar e respetar. Elas levaron polas terras de España o puro canto unánime do corazón de Galicia, o optimismo da aldea traballadora, o sentido da natureza humanizada, o tema sempre renovador do pobo artista e sensitivo. Amizade que, por suposto, tamén mantivo a través do Grupo Nós e do Seminario de Estudos Galegos con Castelao, un dos fundadores da Sociedade Coral Polifónica de Pontevedra e que este ano, 2025, ten unha dedicatoria especial na cultura galega ao coincidir co 75 aniversario do seu pasamento. Castelao, a música, a tradición e un centenario de dedicación á cultura unen xa o nome de Otero Pedrallo e a Sociedade Coral Polifónica de Pontevedra máis alá deste premio. Como se dicía no vídeo, este premio concédeno co apoio do Goberno galego ás 4 deputacións de Galicia e a Fundación Otero Pedrallo. Pois ben, para dar lectura á acta do fallo do xurado, vai subir ao atril o presidente da Fundación Otero Pedrallo, Eduardo López. Resumo da acta do xurado do Premio Otero Pedrallo. Na sala de xuntas da Deputación de Pontevedra, sendo as 10:30 do día 13 de novembro de 2025, reúnese o xurado do Premio Otero Pedrallo 2025 baixo a presidencia de don Anxo Manuel Lorenzo Suárez, por delegación do presidente da Xunta de Galicia, e coa asistencia do vicepresidente don Luís López Diéguez, presidente da Deputación de Pontevedra, e dos seguintes vocais. Don Valentín García Gómez, por delegación do Conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude. Dona Natividad de Jesús González Rodríguez, en representación da Deputación da Coruña. Doña Iria Castro Fernández, en representación da Deputación de Lugo.
don César Manuel Fernández Gil, en representación da Deputación de Ourense, don Jorge Cubela López, en representación da Deputación de Pontevedra, dona María del Pilar Murias Fernández, en representación da Universidade de Santiago de Compostela, don Alfonso Carí de Losada, en representación da Universidade de Vigo, don Manuel Ferreiro Fernández, en representación da Universidade da Coruña, dona Fina Casal de Rei Fraga, en representación da Real Academia Galega, don Pablo Otero Piñeiro Maseda, en representación do Instituto de Estudios Galegos Padre Sarmiento, don José Eduardo López Pereira, en representación da Fundación Otero Pedrallo, don Luís González Tosar, designado pola Xunta de Galicia, don Manuel Pena Villar, designado pola Deputación de Coruña, don Xosé Brais García Fernández, designado pola Deputación de Lugo, don José César Llana Rodríguez, designado pola Deputación de Ourense, e don Antonio Santos Guerra, designado pola Deputación de Pontevedra. Asiste como secretario e dá fe do acto don Carlos Cuadrado Romai, secretario xeral da Deputación de Pontevedra. Despois dunha quenda de intervencións, sométese a votación secreta todas as candidaturas. Unha vez comprobado o resultado da votación, o presidente do xurado procede a proclamar a candidatura proposta pola Deputación de Pontevedra, que é a Sociedade Coral Polifónica de Pontevedra, como gañadora do Premio Otero Pedrallo 2025. Toca o momento agora da loa, a coral, e vais encargar dela unha das persoas que máis e mellor a coñecen, que máis e mellor coñecen a súa historia, a directora do Museo de Pontevedra, Ángeles Tilbe. Señor conselleiro e señor director xeral de Cultura da Xunta de Galicia, señor presidente e señor vicepresidente da Deputación de Pontevedra, señoras e señores deputados das 4 deputacións galegas, señor presidente da Fundación Otero Pedrallo, señor presidente e membros da Sociedade Coral Polifónica de Pontevedra, autoridades, señoras e señores. É para min unha honra pronunciar esta laudatio con motivo da concesión do Premio Otero Pedrallo 2025 á Sociedade Coral Polifónica de Pontevedra. E fago desde unha posición especialmente significativa, pois teño o privilexio de dirixir o Museo de Pontevedra, que garda unha relación íntima coa institución que hoxe honramos. Dúas entidades que cruzaron en moitas ocasións os seus camiños. Hai xa un século que a Sociedade Coral Polifónica realizou a súa primeira aparición pública, un 9 de abril de 1925 na Igrexa de San Francisco. Quizáis os promotores daquela iniciativa non sabían, pero nese momento estábase a escribir a primeira páxina dunha traxectoria que deixaría unha fonda pegada na cultura galega.
Aquel Xoves Santo, seguido dun concerto que fixeron o día seguinte na Iglesia de Santa María, marcou o inicio dunha historia que hoxe podemos cualificar como excepcional. Aquela iniciativa foi froito maduro dunha xeración brillante que tendeu a cultura como un instrumento de transformación social e de afirmación identitaria. Entre os fundadores atopamos nomes indiscutibles da nosa cultura, como Antón Losada Diéguez, Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, Antonio Blanco Porto ou Antonio Iglesias Vilarelle, persoas comprometidas co seu tempo e coa súa terra que entenderon a música coral como unha expresión artística que abría un camiño de dignificación cultural. O cargo de presidente que ostentou inicialmente Losada Diéguez foi sempre ocupado por figuras destacadas da cultura como Castelao, José Blein, Vicente Riestra, Agustín García Sánchez, José Filgueira Valverde e, na actualidade, Carlos Valle. O nacemento da coral supuxo, como sinalou reiteradamente a crítica máis exixente e rigurosa, unha auténtica revolución no panorama musical de Galicia. Entre as diferentes razóns para tal afirmación podemos destacar dúas. Foi a primeira coral en Galicia que incorporou mulleres á súa nómina de cantoras, nese caso tamén cantoras, rompendo así coas convencións dunha época que limitaba a presenza femenina nos elencos corais. A segunda, pola combinación de composicións antigas e modernas no seu repertorio. Entre as pezas que interpretaban destacaban as producidas polos seus propios directores, unha tradición que se mantivo no tempo. Desde a súa fundación, a coral dedicouse á interpretación da música medieval, da polifonía dos séculos XVI e XVII, especialmente música sagra e madrigais, e da música popular galega armonizada. Este compromiso co repertorio polifónico mantido durante un século enteiro converteuna nunha referencia imprescindible para entender a evolución da música coral non só en Galicia, sino en toda España. Ao longo destes 100 anos, a Sociedade Coral Polifónica de Pontevedra ofreceu máis de 700 concertos. Son 700 ocasións nas que as súas voces se escoitaron nos escenarios máis diversos non só desta cidade e de Galicia, sino tamén alrededor do mundo. Podemos destacar o que fan no ano 34 en Lisboa ou cando cruzou o Atlántico no 79 para cantarlles en Bos Aires e Montevideo ás comunidades emigradas que mantiñan viva a nosa cultura na distancia. Tamén cidades como Santa Cruz de Tenerife, París, Tours, Angers, Andorra ou Funchal, entre outras moitas, chegaron ás súas polifonías. Un momento especialmente relevante ocorreu en 1951, cando nada menos que Leopoldo Stokowski dirixiu a Sociedade Coral Polifónica na Catedral de Santiago nun concerto de obras de Tomás Luis de Vitoria. Imaginemos a magnitude dese momento, un dos directores máis célebres do século XX á fronte dunha coral galega interpretando ao gran polifonista español da Contrarreforma. Pero, como dixemos, a polifónica non é só historia, é tamén presente. Hai apenas 2 anos volvíanos a sorprender interpretando as cantigas de Martín Codax no ano dedicado ao trovador galego pola Real Academia Galega de Belas Artes. É encomiable que unha agrupación musical tan loxeva manteña a súa vixencia. Pasan os nomes, pero mantense un espírito atemporal que vincula un pasado glorioso co seu brillo actual. Parte dese mérito débese á nómina de mestres e mestras que dirixiron ao longo da historia, como foron Antonio Blanco Porto e Antonio Iglesias Vilarelle na súa etapa fundacional, os que foron sucedendo nas décadas seguintes Manuel Fernández Calleiro, Agustín Bertomeu Salazar, José Antonio Sánchez Rodríguez, José Berea Montero, Marlén Armentero Coutinho e desde 2013 Nárez Sánchez Ordaz, que continúa con excelencia artística que sempre caracterizou a esta agrupación. Esta trayectoria foi laureada con moitos e diversos premios, como a primeira medalla de prata da cidade de Pontevedra ou o premio da cidade de Pontevedra no 2000, entre outros. E chegado o ano do seu centenario, sucédense os recoñecementos e conmemoracións. Permítame que destaque a exposición que lle dedicamos no Museo de Pontevedra esta primavera, en la que repasamos os seus 100 anos de historia, con unha parada moi especial
no vínculo que Castelao tivo coa sociedade para que diseñou un singular conxunto de escenografías, algunhas das cales veránse tamén aquí proxectadas. E agora chega un novo recoñecemento, sen dúbida, un dos máis notables, o Premio Otero Pedrallo, o máximo alardón que as 4 diputacións galegas outorgan conxuntamente para honrar a quen destaca no campo da cultura galega. Ramón Otero Pedrallo, ese grexo intelectual cuxa memoria perpetuamos con este premio, foi home de múltiples saberes e sensibilidades. Entendeu a cultura como un todo, no espírito da súa xeración, partícipe dese ambiente cultural ansioso de desenvolver unha cultura galega integral e universal. É nese contexto de efervescencia da década de 1920 o da xeración Nós, o do Seminario de Estudos Galegos, o do propio Museo de Pontevedra, entre outros proxectos onde se xestou a coral polifónica. Hoxe, ao concederlle este premio, estamos a honrar non só unha institución, sino todo un proxecto cultural que entendeu a creación artística como servicio á comunidade, como afirmación da nosa identidade colectiva. A Sociedade Coral Polifónica de Pontevedra representa un século despois da súa fundación un exemplo de constancia, de excelencia artística e de compromiso cultural. Nun mundo onde o efémero parece impoñerse, esta institución mantense fiel a un proxecto que combina tradición e renovación, rigor e emoción, identidade local e vocación universal. Porque podemos concibir a música coral como unha metáfora da sociedade, voces diversas que se encontran nun proxecto común, que se escoitan mutuamente, que renuncian ao protagonismo individual en favor da armonía colectiva. Ao conceder o Premio Otero Pedrallo 2025, a Sociedade Coral Polifónica de Pontevedra, as 4 diputacións galegas, non só están a recoñecer unha trayectoria musical exemplar, están a honrar un século de cultura, de compromiso, de fidelidade a un proxecto que dignifica a Galicia e a súa cultura. Están a recoñecer o labor de centos de cantores e cantoras que ao longo de 10 décadas dedicaron as súas voces e o seu tempo a manter viva unha tradición. Están a homenaxear a todos os directores e directoras que souberon guiar este proxecto con sabiduría e exixencia artística e están a afirmar que en Galicia a cultura é un valor central que merece ser recoñecida, apoiada e celebrada. Permítame rematar evocando aqueles primeiros concertos de 1925 nas igrexas de San Francisco e de Santa María, cando un grupo de soñadores entusiastas deu vida a un proxecto que hoxe, 100 anos despois, segue emocionándonos. A historia da coral polifónica é unha historia de fidelidade ás raíces, de apertura ao mundo, de excelencia, de esperanza. Parabéns á Sociedade Coral Polifónica de Pontevedra polo Premio Otero Pedrallo 2025. Parabéns por eses 100 anos de música e de cultura e grazas por seguir facéndonos vibrar coas vosas voces, por manter viva a chama da tradición polifónica e por ser hoxe, como hai un século, un motivo de orgullo para toda Galicia. Moitas grazas. Imos proceder xa a continuación á entrega do premio, pero antes permítame que lles diga que este premio é unha peza da ceramista viguesa Paula Ojea. Está composto por 13 caras triangulares que conforman unha xeometría poliédrica que xoga co punto de vista dende o que se observe e chamase Néboa, en referencia á obra de Otero Pedrallo escrito na néboa. E agora sí que chega o momento central do acto. Voume apartar porque, como ven, son moitos os premiados, así que vamos a pedir que suban ao escenario os membros da Coral Polifónica de Pontevedra.
E a continuación que suban tamén o presidente da Deputación de Pontevedra, Luís López, o conselleiro de Cultura, José López Campos, o deputado provincial de Cultura da Deputación de Pontevedra, Jorge Cubela, a deputada de Cultura da Deputación da Coruña, Natividade Jesús González, a deputada de Cultura da Deputación de Lugo, Iria Castro, e o deputado de Cultura da Deputación de Ourense, César Manuel Fernández. A continuación, Luís López entrega o premio Otero Pedrallo á Coral Polifónica. En nome da Coral vai agradecer agora o galardón Carlos Valle. Autoridades, representacións, integrantes da Sociedade Coral Polifónica de Pontevedra, coa súa directora a fronte, miñas donas e meus señores. Para min resulta especialmente significativo intervir nun acto destas características. Teño que empezar pola trascendencia, pola significación deste premio. En primeiro lugar, polo nome da persoa que sirve de referencia para a denominación do galardón. En segundo lugar, polas entidades que conceden o premio. En terceiro lugar, polas personalidades e institucións que o recibiron. Se repasamos a nómina de galardoados ao longo do tempo, verán que están as máis destacadas persoas e institucións da cultura galega con mayúscula. E, por último, por algo moi importante, é un premio que che conceden, non é un premio ao que ti te presentas. Por lo tanto, son os teus méritos ponderados, recoñecidos por persoas en concreto, os que sirven de referencia para a concesión deste premio. A Sociedade Coral Polifónica de Pontevedra, como xa se comentou, foi fundada no ano 1925. Cumplimos, pois, este ano o noso primeiro centenario e a Polifónica foi, nese ano, no 25, a primeira das entidades fundadas na que eu con moita frecuencia chamo década prodixiosa da cultura pontevedresa e, por extensión, tamén da cultura galega. Sirva de referencias. Sen máis, un dato. A Polifónica créase no ano 25. Só 2 anos máis tarde, coa intervención das mesmas persoas, créase o Museo de Pontevedra. Por lo tanto, dentro de 2 anos, o Museo de Pontevedra, nacido para dar continuidade ao labor da
Sociedade Arqueolóxica de Pontevedra estará tamén de aniversario, de cumpleanos, un cumpleanos moi especial como é o dun centenario. Se repasamos tamén a nómina, como dicía antes, de personalidades, veremos que o máis excelso da cultura galega tivo vinculacións directas. Pensemos, se citou nomes do primeiro momento, como Losada Diéguez, como Castelao, que ademais de autor dos telóns, dos panos que se utilizan nos concertos, foi tamén presidente. E, por suposto, don Xosé Filgueira Valverde foi unha figura destacadísima desde ese primeiro momento. Como directores, se eu menciono a Blanco Porto, Vilarelle ou Bertomeu, por citar só tres dos máis excelsos, son nomes que figuran tamén por dereito propio na historia da música galega en particular, pero tamén da música en xeral, non circunscribíndonos únicamente a Pontevedra. No seu repertorio combínanse a perfección, por un lado, a música popular e, por outro, a música culta, cun repertorio que vai desde a Idade Media ata hoxe. É tamén un dato destacado da súa traxectoria o feito de que obras dos seus directores específicos foron incorporándose paulatinamente ao seu repertorio e moitas desas composicións forman parte hoxe do patrimonio musical de Galicia. Recordemos algo tan coñecido en Pontevedra como é a melodía de Se vas a San Benitiño. Pois esa obra foi armonizada, preparada polo noso primeiro director, por Antonio Blanco Porto. E, como digo, está incorporada ao patrimonio musical de Galicia, é coñecida en todas partes e significanos como coral, como digo, agora desde hai un século. É importante ter en conta tamén outro dato. A coral non é unha coral profesional, é unha coral integrada por persoas que dedican parte do seu tempo libre, do seu lecer, a ensayar, a preparar o repertorio que interpreta a polifónica. Un dato que creo que paga a pena ter en conta do mesmo xeito que, aínda que xa se mencionou antes, creo que paga a pena reiteralo, o feito de que fose a primeira coral en Galicia que incorporou a mulleres a súa nómina de cantores. Conclúo agradecendo, por un lado, o esforzo, o sacrificio de todos os que durante estes 100 anos fixeron posible que a Sociedade Coral Polifónica de Pontevedra sexa como é e non doutro modo. En segundo lugar, o apoio de Pontevedra, tanto por parte da cidadanía, sen máis, como das institucións. Uns e outras senten a polifónica como se fose algo propio e, por suposto, como remate desexando que non nos, que non estaremos daquela, pero que haxa a posibilidade de que dentro de outros 100 anos os que teñan a responsabilidade de estar á fronte da polifónica ou das institucións que a apoian poidan conmemorar como se merece o segundo centenario da existencia da Sociedade Coral Polifónica de Pontevedra. Moitas grazas a todos. Séntanse, entón, séntense uns minutos.
baixan agora, pero non se preocupen que volverán a subir enseguida. Parabéns á Coral Polifónica, orgullo desta cidade de Pontevedra, parabéns a Carlos e a todos os cantores e cantoras, os que están e os que estiveron e formaron parte dela. De seguido vamos ter a fortuna de escoitalos, e xa lles digo que enseguida volverán a estar aí para interpretar tres temas fermosísimos, pero antes ten a palabra o conselleiro de Cultura da Xunta de Galicia, don José López Campos. Bueno, moi bo día, fermoso día a todos e a todas. E a verdade, o dicía Carlos, non? Dicía Carlos Valle que hoxe non é un día calquera, hoxe é un día especial. Especial para a Coral Polifónica, pero especial para a provincia e especial para Galicia, non? E, por suposto, por ende, tamén para as institucións que representan. Por iso eu quero empezar agradecéndolle a colaboración, a implicación sempre das 4 diputacións, por suposto a anfitriona que hoxe nos acolle aquí, a Diputación de Pontevedra, na que eu me sinto especialmente representado. Decía o presidente, eu formei parte desta institución moitos anos, tuve a gran fortuna de ser alcalde do meu pobo e, polo tanto, tiña a veces a consecuencia de que un podía representar tamén non só desde o municipalismo, sino tamén dende a concepción que temos os que somos firmemente municipalistas da importancia que teñen as institucións, en este caso, como son as propias diputacións. Por lo tanto, hoxe estou na casa, me sinto especialmente contento e por eso quero poñer en valor e recoñecer tamén o traballo das 4 institucións provinciais, da Coruña, de Lugo, Ourense, por suposto de Pontevedra e os seus representantes aquí hoxe pola importante e excelente labor que fan, sobre todo, na vertebración territorial de Galicia. Non é fundamental ese traballo, ese papel nunha Galicia eminentemente rural. Evidentemente Galicia ten esa parte máis urbana, ese eixo atlántico que nos define, pero tamén temos unha parte rural fundamental que os que somos do interior defendemos con moita intensidade, porque sabemos que aí nesa Galicia rural naceu a Galicia que hoxe somos, e, por tanto, nunca nos debemos de esquecer. E estes premios non son a figura de don Ramón Otero Pedrallo, que tamén, xa de por sí sola, ten unha trascendencia fundamental na historia de Galicia, non só pola figura del, sino por tamén o que supoñen de recoñecemento á cultura galega. Por iso creo que hoxe non é un día calquera, hoxe é un día especial de un ano que tampouco é un ano calquera. Estamos no ano 2025, o apuntaba tamén Carlos Valle, da importancia desa década prodixiosa, desa década dos anos 20, anos 30, do século pasado, donde Galicia viveu unha auténtica revolución, non industrial, pero sí unha revolución cultural, unha revolución que nos trouxo cuestións tan importantes como as Irmandades da Fala ou a Xeración Nós, que deron os seus froitos en proxectos culturais que hoxe en día teñen máis vixencia que nunca. Isto non é casual, que 100 anos despois estemos celebrando o centenario da Coral Polifónica de Pontevedra, ou que dentro de 2 anos celebremos o centenario do Museo de Pontevedra, ou que estemos celebrando, por exemplo, efemérides como foi este ano 2025, por iso dicía que non era un ano calquera, o ano Castelao, un ano no que celebramos os 75 anos do seu pasamento. Ou tampouco é casual que a Real Academia Galega, hoxe está aquí tamén a presidenta do Consello da Cultura e a representantes da Real Academia, que eu agradezco moito porque teñen unha parte importante tamén en este premio, igual que as universidades. Tampouco foi casual que este ano celebráramos, por exemplo, o Día das Letras Galegas nunha das figuras, eu creo que máis universais de Galicia, unha das formas que temos de proxectarnos cara ao mundo, que é a nosa tradición oral popular, na que tamén as corais teñen unha parte importante, e recollen tamén, beben moito desas fontes, ou as nosas queridas cantareiras e as pandereteiras. Creo que este ano 2025 foi un ano extraordinario. Eu espero que o 26 o sexa igual de extraordinario que este que está a piques de rematar. Temos retos importantes. O presidente da Fundación Otero Pedrallo tamén o dixo hoxe aquí. Espero que nos próximos días teñamos moi boas novas, que podamos adicar este ano 2026 á figura
de don Ramón Otero Pedrallo, cumplindo esa efeméride dos 100 anos da súa obra máis enlleira, pero tamén dos 50 anos do seu pasamento, que se fai agora no ano 2026. Esperemos que poidamos tamén conseguir, creo que acordo unánime, para que ese ano 2026 podamos celebrar durante os seus 365 días unha das figuras máis importantes, máis relevantes da cultura en Galicia. E por eso que, como decía ao principio, os que tuvemos esa parte, os que seguimos defendendo esa parte municipalista, sabemos da importancia social que teñen non só as grandes corales, como neste caso a Coral Polifónica de Pontevedra, a máis relevante, a máis antigua, a máis histórica, a máis importante seguramente non só da provincia, senón de toda Galicia, senón tamén esas pequenas corais que están espalladas polo territorio e que fan xa non só unha labor de recuperación cultural incuestionable, recuperando esas músicas tradicionais máis ancestrais e máis antiguas, senón que tamén fan unha labor eminentemente social. Ao final é un punto de encontro da nosa sociedade, é un punto no que homes e mulleres se atopan con unha certa periodicidade para poder, ao redor da música, construir un proxecto común, o decíamos antes, fora desas singularidades das que estamos tan acostumados nesta sociedade actual, evitando esa individualidade, pasando ao colectivo e, dende logo, facendo tamén unha inmensa labor social. Por iso eu creo que este premio é máis que merecido, non só por esa labor incuestionable no ámbito cultural que ninguén discute e, dende logo, nos sentimos realmente orgullosos. Non só por esa historia, como ben apuntábamos, 100 anos de historia na que posiblemente os persoeiros máis senlleiros da cultura galega pasaron ou tuveron algún vínculo en algún momento da súa historia coa Coral Polifónica, senón tamén por esa gran labor social que facedes e por ese compromiso social que tendes cas vosas cidades, cas vosas vilas, en este caso, no vosso caso, ca cidade de Pontevedra. Eu creo que é un premio máis que merecido, é un recoñecemento máis que necesario, e, dende logo, a mí non me queda máis que dar os parabéns a quen o fixo posible, aos membros do xurado destos premios Otero Pedrallo, por o seu excelente traballo, sei que non era un ano fácil, este ano tamén era un ano de efemérides importantes, como ben sabedes, outra das grandes institucións galegas, como é a Editorial Galaxia, cumple 75 anos, era tamén outra das que estaban na nómina de posibles recoñecidas, nada menor, non é un tema nada menor, competir con entidades, con proxectos culturais tan relevantes, pero eu, sinceramente, creo que foi un gran acerto por parte do xurado, foi un traballo moi reflexivo, eu creo que foi un traballo moi metódico, pero, ao final, creo que como xusto recoñecer esa gran labor, ese gran traballo que facedes, e, por tanto, noraboa ao xurado. Gracias por permitirnos recoñecer o gran traballo da Coral Polifónica de Pontevedra, gracias aos compoñentes, aos presentes e aos pasados, a teres que construir unha historia non só da Coral, sino da provincia. Gracias a todos pola vosa labor. É unha honra de verdade poder estar hoxe aquí, celebrando este fermoso día. É unha honra poder compartir con todos vos este recoñecemento e tamén, como pontevedrés, é unha honra para min, personalmente, ter un pequeno cachiño tamén deste premio, deste recoñecemento que hoxe a provincia de Pontevedra, pero toda Galicia, os fai neste acto. Moitísimas gracias. A continuación están liberando o escenario porque lle temos que volver pedir á Coral Polifónica, se son tan amables, que suman, porque chega un momento, creo que moi agardado polos que estamos hoxe aquí, que escoitalos cantar. Mentras eles suben, voulles dicir que van a interpretar 3 pezas. Unha delas, eu penso que é casi o himno non oficial de Pontevedra, que é Si vas a San Benitiño. E despois tamén van a interpretar Prende Salgueiriño e En Belén. Así que cando estean colocados, ímolos escoitar.
Bueno, que beleza. Tiña que deixar acabar os aplausos antes de pedirles que, por favor, aguanten un segundiño aquí. Imos rematar o acto cunha foto de familia. Parabéns de novo a Coral Polifónica por todo este traballo, polo fermosísimo traballo que fan, que ben cantan, dá gusto escoitalos, é unha delicia. Vamos a despedir aquí o acto, como lles decía, con unha foto de familia, subindo os xurados e as autoridades. Para despedilos a todos vostedes, e o amigo, quereuseme citar aquí a don Ramón Otero Pedrallo, que é o único Ramón que aguanta o don, eu creo, con Valle Inclán, dicindo que non hai cousas vellas nin novas, hai somente cousas vivas e mortas. E non as determina a idade, senón o sopro interior que as anima. Moitas gracias a todos por asistir. Agora farán a foto de familia e ata o ano que ven.